señor Sales é unha persoa que eu creo que casi non tiña por dicilo porque creo que xa os sabedes, pero bueno, un gran pianista que temos a sorte de que estea aquí en Galicia con nós e que estea acompañado de tantos artistas, pero vale, estivo nun grupo moi coñecido brasileiro toda a súa vida, que é Sopa Contrariar, e como se enterou de que eu tocaba aquí, pois dixo, bueno, pues vamos a ir a Galicia a tocar con él porque creo que vai ir mellor. Creo que sí. Bueno, chegou a conocer a María Carey, eso xa... non sei que pasou despois. Sergio no sabes. Esta canción titúlase Cine Buenos Aires. Que é unha pena que vayamos perdendo... É unha pena que vayamos perdendo cousas que a mí gustaría que recuperáramos algún día, ainda que no mundo con el que vivimos creo que os tempos van demasiado a presa, demasiado confundidos. Bueno, creo que esta é unha noite de alegría non para recordar tristezas, pero esperemos que o mundo vaya para ben e non vaya para mal, que ten que ser sempre optimista, pero bueno, eu logo non me recordo este Cine Buenos Aires. Una película de Woody Allen, unha parella envolta nunha manta, bolsas de palomitas caducadas, o meu primeiro concerto con banda e ti ali estabas. Ainda está, verdad? Unha tarima apolillada, unha pantalla desenfocada, butacas desatornilladas, o meu primeiro bico cunha alemana, pero eu xa te procuraba. Hoxe as súas portas pechadas só deixan ver lembranzas, cantos sábados noite a velas vi, Cine Buenos Aires.